Chámome Javier Fontaíña e son cofundador de Toxo Telecom co meu amigo e compañeiro Manuel Camaño. Toxo é unha operadora de telecomunicacións ao uso. A nosa proposta de valor é un produto claro e transparente. Se queremos vender en Galicia para galegos e para galegas, o lóxico é facelo na súa lingua, ou na nosa lingua en galego. A día de hoxe, sí que somos unha empresa 100% en galego. Contratos, facturas, os nosos sistemas, o que se ve e o que non se ve. Vexo o marketing en galego moi útil por diferentes razóns, principalmente porque transmite cercanía e confianza. Ao final estás falando cunha persona na súa lingua, eres da casa, eres estranxeiro se falas outra lingua. E a confianza de ti máis eu somos iguales, falamos igual. Tamén aporta autenticidade ao produto, un produto galego que vai etiquetado en galego ou que se vende en galego, é máis autóctono e máis noso. Si, nervios teño bastantes. A pesar do que pensan moitas persoas que o galego pode pechar portas a nivel empresarial, eu penso todo o contrario. Si eres de aquí, vendes na nosa lingua, cercanía. Ou incluso, podemos dicir máis, empresas de fora que veñen a vender aquí o fan en galego. Como que dan valor ao noso, non creo que sea un hándicap. Si exportas en galego, estás exportando un produto de Galicia. É máis auténtico cando chega ao seu origen. Perdón. Penso que as empresas e as persoas emprendedoras están dándose conta da importancia e dos beneficios de utilizar a lingua, pero fai falta moito máis, non só nas empresas, senón na educación, na nosa vida cotiá, na política. Xa me perdín outra vez. O uso do galego na nosa empresa nos dá experiencias agridoces. Escoitamos moitas veces por parte dos clientes e das clientas pois parabéns ou grazas por atendelos na nosa lingua, pero isto a vez nos entristece porque detectamos que hai un problema. O normal sería ser atendidos na nosa lingua, non algo excepcional. É que o teria preparado de outra forma, ao cambiar. Que lle diría unha persona que non fala galego e lle gustaría? Pois eu era hai pouco esa persona. Toda a miña vida fui un castelán parlante. Foi a raíz de montar Toxo que empezamos a falar en galego cos nosos clientes, a sentirnos un poquinho máis cómodos e a darnos conta de que se somos galegos e non falamos galego, a lingua morre. E se morre a lingua, morre un anaco de Galicia, un anaco de nós. Vivimos nun dos mellores países do mundo, por non dicir o maior, e non o valoramos. O galego é a nosa lingua, é a túa lingua, a lingua do noso país. E ti eres estranxeiro.